Ola, soy Consu e estas son as cousiñas de Consu. Unha cousiña que teño, que non sei se a veis, é a mi gatiña Pipa. Bueno, pois hoxe quería falaros da alegría e da felicidade, porque oí unha noticia en a que decían que os españoles éramos o país de Europa que menos felices, que éramos máis infelices. E logo, encima, Freixoliño, aquí teño outro gato que tamén é moi feliz. E logo tamén comentaban que éramos los segundos del mundo en infelicidade. Bueno, non o podo entender, porque, pois eso, eu creo que aquí temos todos os motivos para ser felices. Creo que en el fondo, vamos a ver, eu non soy terapeuta ni os vou a contar as claves da felicidade, porque cada uno sabe descubrir as súas, pero creo que hai un problema que decía Rosalía, causa inquietude o moito desear. Evidentemente, si ponemos a felicidade en aquelo de tener cousas e de ser os máis guapos e os millores, pois aí non está a felicidade. A felicidade sempre está dentro, por lo cual, se está dentro, temos que pensar en que actitud temos ante a vida. Si nuestra actitud é positiva, yo creo que con eso temos ya todo resolto. Xa nos vou a poner exemplos, porque aunque uno teña problemas, aquí eu teño un problema que el gato se me mete con a nena e se marchan. Pois se temos unha actitud positiva, dentro de os problemas e as preocupacións podemos ser felices. E logo penso que hai outra cousiña, que é os miedos. A mí unha vez me preguntaron: e ti por que tes medo? E pénsalo. Entonces penseilo, e os digo unha cousa: cando sepáis por que tenéis medo, habréis aberto unha porta a la felicidade, porque entón pois ya veréis que os medos tamén nos ralentizan, nos producen moita ansiedade, estamos, como dicen en las telenovelas antiguas, estamos desasosegados. Eso non é bo. Bueno, pois esas cousiñas. Non me voy a liar moito máis porque non sei como está saliendo isto, e nada, chao chao, mi gatiña tamén os dice adiós e hasta la próxima comunicación.